Por 8º ano consecutivo, a Asociación Amigos da Ruta Marítima do Apóstolo Santiago a Galicia volve a organizar esta travesía, baixo o nome Ruta Marítima o Cabaleiro das Cunchas. A cita, que co paso dos anos está a adquirir un maior protagonismo, partirá o próximo día 30 deste mes de xullo, dende as instalacións do Liceo Marítimo de Bouzas, en Vigo, para percorrer en varias etapas unhas 200 millas, rememorando, como é tradición, o traslado do apóstolo. Durante 7 días irán facendo escalas en portos como o de Viana do Castelo, en Portugal, con Barro ou tamén en Boiro. Somos la primera ruta en conseguir la Compostela náutica y la que ha abierto las puertas a otro tipo de rutas de esta categoría, ¿no? Nosotros, todos los años, lo que hacemos, aparte de lo que es la ruta jacobea, promocionamos el turismo Rías Baixas, promocionamos lo que es el turismo náutico, porque nuestra ruta, que sale desde el norte de Portugal, siempre acaba en aguas de las Rías Baixas. Cada año hay más navegantes portugueses que recalan en aguas de Rías Baixas y van conociendo su gente, su cultura, su gastronomía, y es parte tamén de esta ruta. Como en anos anteriores, Portos de Galicia e tamén o Concello de Boiro colaboran na organización deste evento. Pois nós o vemos, aparte do que é a promoción dese feito cultural, dese feito que ten ese componente xacobeo, o vemos tamén como unha oportunidade máis, sin que desmerezca a razón principal, para promocionar a náutica en esta parte do arco atlántico no que nos estamos. Nós temos que evidentemente apostar por isto porque é unha ruta que nos identifica. A ruta xacobea, o Apóstol, é un emblema de Galicia e eu creo que ademais temos que facer todos un esforzo, como estades facendo vos, como estamos facendo en Boiro e outros concellos que participan neste extenso programa, como pode ser con Barro, San Simón, Vila de Bouzas, as Islas Cíes, dende Viana do Castelo, que temos que potenciar. Dende a organización apuntan a unha participación na proba de máis de 20 embarcacións, tanto galegas como portuguesas.